Bueno, alégrame de estar aquí. Entón, primeiro vou ler algo que non sei por onde empezar, si empezar por algo que escribín eu ou empezar por algo que escribiu outra persoa. Casi empezo polo meu, que é máis así unha cousa pequeniña. O outro, pois, sempre me parece máis mellor. Entón, esta é un poemiña que lle dedico á miña irmá. Ten que ver con miña irmá, miña nai e miña avoa. E di así: Naceu e pariu na lavandeira, nunha alborada poalleira, coa voz da súa nai e aquela parteira. O primeiro berro da vida fíxose eco, chegou con présa. Aínda a glicinia non florecera, nunha casa vella, con lareira de pedra e chansiño de terra. Unha cousiña que escribín un día porque meu fillo deume unha florciña que unha cala que miña nai chámalle cornos. Entón, bueno, pois saíume esto. Meu filliño agasalloume como un corniño. Non sei se me estaría dicindo algún secretiño. Shh, cala. É de unha Ángela Figueroa Aymerich. A verdade é que eu teño o poema na casa, non coñezo nada máis dela. Pero gustoume porque, bueno, porque tal co que está pasando no mundo, no? E que a mí me parece que hai guerra en calquera sitio, en todas partes, pois me pareceu que estaba ben. Onde vexas que o látigo e a espada se levantan, que o cárcere redobla os seus candados, que os fusís ameazan morte, acércate e a peito descuberto lanza un tremendo no que salve ao mundo. Xa está.